Reenganchadas 24, xerpas da Costa de Xaneiro, escapados de Fitur, viaxeiras invernais versos arriba, militantes da palabra, exiliados de todos os fascismos, vascas na Coruña, xareiras de Cortatu, fotógrafos poetas, activistas da rima libre, cooperativistas lectoras, reintegradas coa cultura crítica, independentistas emocionais, achegados dende este barrio da Agra do Orzán, seguidoras dixitais, amigas que nos acompañades vindo doutros recantos, queridos e queridas todas. Benvidos, benvidas á sesión de Poetas de Inversos que inaugura este 2024 con novas citas mensuais que reúnen o mellor da poesía de Galicia e de fora dela nas voces orixinais das súas propias autoras e autores. Se eses ou esas poetas de fora poden vir dende calquera recanto do mundo, pois a complicidade con povos irmáns nas linguas cooficiais do Estado ten sido un lugar amado ao que recorrentemente regresarmos. Así e todo, xa había tempo que non escoitábamos sobre estas táboas unhas desas linguas cómplices coas que sempre debemos facer fronte común. E a ocasión será ditosa. Poetas de Inversos, que sempre se abre de brazos a todas as ideoloxías, a pluralidade de xeitos de entender o poético e máis a diversidade a todos os niveis, comprácese hoxe de acoller a dúas persoas implicadas na idea de emancipación nacional, da cultura escrita como ferramenta de cambio social, no independentismo como vía posible, na palabra como alta militancia. Pero comecemos pola que naceu en Boiro, en 1988. Xornalista e fotógrafa. Ela fai parte do Consello de Redacción do xornal Novas da Galiza e, como traballadora autónoma, realiza labores de comunicación e edición, en particular para a GAL, a Asociación Galega da Lingua. Formouse políticamente como militante independentista dende a adolescencia e hoxe continúa vinculada aos movementos sociais de base, mentres desenvolve diferentes proxectos da man de cooperativas culturais e sociocomunitarias. Na súa faceta de poeta, hai que dicir que gañou o Premio Xuventude Crea 2014 por Random do Cotidiano, o Fiz Vergara Vilariño, co que publicou De como acontece o fin do mundo, que saiu en Espiral Maior no ano 2016, que máis tarde, ademais, acadeía unha edición digital traducido ao éuscaro por Cherra Rodríguez, e o Premio Cidade de Ourense polo seu poemario Álbum, publicado por Aira Editorial en 2020. Poemas da súa autoría aparecen tamén en catálogos e obras colectivas, entre as que podemos salientar a antoloxía verbovisual de autoras galegas Entre Leiras e Labores, que publicou Urutao en 2022 e da que foi editora, coordinadora Inma Doval. A antoloxía de poesía en lingua portuguesa A boca no ouvido de alguén, coordenada por Tiago Alves para a Través Editora en 2023, ou a da poesía galega moza que Rita Dal traduciu ao finés. Por último, compre dicir que os novos proxectos nos que anda a traballar comezaron a desenvolverse a finais deste pasado 2023 grazas a unha residencia en Graz, Austria, promovida entre a Kulturvermittlung Steiermark e a Residencia Literaria 1863. Sobre eses ou sobre anteriores traballos xa estamos desexando escoitar en Poetas de Inversos a toda unha valiosa traballadora de base das letras galegas mozas. Escoitamos a Charo López. Boa noite. Que prazer e que luxo estar aquí. Agradezo profundamente a Yolanda o convite
e especialmente a enorme honra de me facer partillar escenario con Joseba Sarrionandía, un autor e unha persoa que admiro tantísimo. Tamén quería, antes de comezar, aproveitar este altofalante para expresar a miña solidariedade co pobo palestino e coa resistencia do pobo palestino. Resulta difícil, verdade? Resulta difícil e case contradictorio facer vida normal mentre estamos a presenciar un xenocidio por parte do Estado sionista e coa complicidade dos gobernos occidentais. Así que, como o verso que máis me saía era ese popular que di do río ao mar, Palestina será libre. E ben, comezo agora cos meus textos, entón. Quería empezar cun poema que teño inédito, que está dedicado a un guerrilleiro despois do franquismo, a un militante independentista e veciño da Coruña, onde traballaba como repartidor de peixe, Duarte Abade Loxo, que morreu en novembro de 2017. A saudade é grande, maior é o mar. Se o mundo cabe nun grao de millo, cabe a vida para alén da carne no teu nome. Duarte coloca os óculos, foca na transparencia das asas dos coleópteros, na miseria do barrio. A envergadura dun home que non cabía ben nas estreiteces da opresión. Duarte súa e fuma e acompaña a voz coa xestualidade toda a confirmar as palabras xustas. A postura da dignidade, esa columna vertebral, eses osos, honra e gloria, eses osos, honra e gloria, eses osos, honra e gloria, eses osos nosos, eses osos sermos nós. Deses osos nacen carballos, nacen roseiras, nacen cravos. Eses osos lume, eses osos agua, azul, mar, río, chuva, tronada, estrondo, furia. A saudade é grande, maior é o mar. Furia e amor, fillo, Duarte fillo, Duarte amante, Duarte irmão, Duarte terra, eses osos, Duarte terra, Duarte vento, Duarte ar, Duarte vida, Duarte xela, Breixo, Abel, Duarte, nas crianzas que han de nacer, que han de levar o teu nome, o fillo de Antígona. Duarte mar, un heroe e un home, como unha muller. A saudade é grande, maior é o mar, o sangue, a raiva, a risa, e rañar un bocado no cabelo mesto, a humildade. Duarte neno, rir polos ollos da nación, do abrazo da nación, brindar polo reino suevo, polas cabezas cortadas dos reis, polas fouces de noso, polos nosos osos, polo internacionalismo, polo sotaque mediterráneo do teu amor, o teu barrio coruñés, a túa academia, a prisión sobre nós, o Gólgota, e a postura corporal da dignidade. Ningunha cruz nun barrio da Coruña, nun obreiro, nunha guerrilla de camponesas marxistas. A saudade é grande, maior é o mar, maior a forza de ver acabar as noites, ver alén dos muros, ver alén do nodo, ver alén da dor. E recita a nova poesía galega diante dos misis asesinos. A envergadura dun home que non cabía ben nas estreiteces da opresión, nas lóxicas da vaidade. Dinamita libertadora, diante do láser mortal, fouce xusticeira, chuchar a vida como un cigarro, tararear a vida como unha ranchera de Monte Alto, diante da vida vexetativa, rutinaria e negativa, iniciativa, pensamento popular, imaginación e accións certeiras. A saudade é grande, maior és ti.
Paso agora a ler dous poemas que foron publicados na antoloxía do Festival da Poesía do Condado en 2022 e que están dedicados ás greves obreiras dese ano, do 72, en Ferrolterra. O primeiro chámase Da Morte. Sentiste a caída? Escoita. Escoita o corredor que fai o ar abríndolle paso ao corpo do home. Escoita o son gutural de Amador cando o ferro lle queima a carne e o ar se inclina ante el en sinal de respeito. Caíndo como caíndo o mundo do lombo de Atlas, o berro de cabalo que non foi vencido, mas debe morrer. E olla como terma del María de Magdala, con cara de éxtase, baixo un ceo de sexta feira que non concede milagres. Nese silencio de cinza, ían sendo detidas 169 persoas ao seu redor. Unha lágrima conxélase no rosto de María. Unha última contracción despede a forza da vida do corazón de Amador. Nese silencio de cinza acontecen as torturas. 8 persoas procesadas pola xurisdicción militar. 80 persoas procesadas pola vella Audiencia Nacional. Daniel escoitou o trono entre o calor dos compañeiros e tivo medo. Mas dábanlle abrigo a palabra sindicato, a palabra amigo, as 20.000 traballadoras de Ferrol a latexaren nas súas mans. O compaso do peito de Amador e do peito de Daniel sincronizándose na morte. Non morreran sós, pensou María, mas matáronos. Un martelo. Nas súas mans hai un martelo e fende o solo, fendeu a rúa, unha crátera. Ves a abertura? Era un pozo, unha fonte, unha ría, e está aquí. Este borbullar de agua, as lágrimas de Ferrolterra, unha braña de Narón ao Porriño, somos nós. Aquí, a lágrima de María de Canido, desembocando no Atlántico. O silencio de Daniel, esa lentura, apertando o seu propio corazón coas maus coas que se fan os barcos e os timóns dos barcos e a navegación, as mans coas que se fai o mundo. As mans énchenselle de papoulas. A grela unha comarca e esgaza. Afunden no chan, as mans da anchura do amor, o corazón do tamaño do puño de María de Caranza. E quen di María Beceiro, María García, María Xosefa López, María Ángeles Rivera, María Encarna Puentes, Olga María Mandiá, Olga María Malde, María Teresa Mandía, María Xosé Fernández, María Xosefa da Riba, Xosefina Fernández, Fina Piñón, Fina Varela, María Divina García, Angelita Fernández, Lucita Aneiros. Marías militantes organizadas. E agora da vida. Iluminou ata Ortegal ese feixe de paniculata fresca e ensanguentada, cravos, rosas, flor da laranxeira. E a lágrima de María de Caranza a cair diante dunha nave industrial. Durante 5 minutos escorregaran 50 anos. Se acontecese isto hoxe, Daniel sería repartidor de Globo e tal vez caíse arrolado por un Audi ou por unha depresión. Naquel mesmo instante en que Susa Sanxurxo abriu a porta da súa cociña para esconder obreiros.
Estaban connosco amigas que non coñecíamos, Elisa Penabade, Maruxa López, Xosefa Freire, Manola López, Maruxa Fernández facendo piquetes. María Loureiro, Dolores Montero, Ángela Loureiro, Fina Freixo Mil, Mela Balbina Valcárcel, condenada a 1 ano de prisión por terrorismo. Dúcias de mulleres voando a res do asfalto, sangrando polas entrañas. Dúcias de mulleres voando a res do asfalto, Victoria e Celsa Díaz Cabanela, María Rosario Alabau, Marisa Melón, Rosa Miguélez, Irene Piñeiro. Pendentes dun consello de guerra, foxen Angelita Fernández, Marisol Novás e Fina Freixo Mil, até 1976. Dúcias de homes voando como mulleres a res do asfalto, como voan as traballadoras do comedor de Bazán. Estrelas xigantes, ollando de frente os policías durante o rexistro, enxugándolle o terror das crianzas, escrevendo a máquina, apañando berberechos, levando laranxas nun cesto, visitando prisións. Así bordaba, así, con raiva bastante. Explosivos fabricados por femias. Xente voando a res do asfalto. Durante 5 minutos escorrejarán 50 anos. Fagamos, de novo, algo bonito, como reapropiarnos de todo, redistribuílo, algo fermoso, como unha caixa de resistencia, algo lindo, como unha greve, como aquela greve, como todo o de antes e o futuro, de asembleas, de cortes das autoestradas, de hortas comunais. Poemas caíndo desde as xanelas máis altas dun edificio na Rúa Lorien, como unha chuvia de café, como unha multiplicación dos pans e os peixes, os panfletos en formato A5 dobre cara unha tinta con palabras de agradecimento. Escorregaran 50 anos, mais aínda nos abrazan, coa súa herdanza de pan e flores, ofrecida nas mans, Amador e Daniel e María. E remato agora con 3 poemas que tamén participaron no Festival da Poesía do Condado, neste caso en 2017, un ano que estaba dedicado ao río Miño. Entón, son 3 poemas como as 3 partes do río, nascente, leito e foz. O poema 1 é o nascente. A orixe é incerta, mas o desxelo aconteceu, e non podemos fuxir desa heranza. Tamén pode ser que ali a xente danzase e danzase en misas salvaxes contra a sede. Nunha montaña onde tamén existe o medo e aínda está sen enterrar o corpo de Polinices. Ás veces non nos entendemos porque falamos o mesmo idioma dos números. E xa non lembro quais eran os nomes dos silencios, dos saltos, das almas, das cores da agua. Só os dan pronunciado os pásaros. E a fronteira? Esa separación é como as comportas. Depende de quen garda as chaves. Nese medo, na diferencia máis curta, é fácil enganarse de inimigo, canalizar a raiva contra o espello. Poema 2. Leito. Unha persoa sen casa ten 47 veces máis posibilidades de ser vítima dun roubo. 47. E non acho que a roubada, nin a roubadora, sexan leitoras deste poema. Mas estamos aquí, no leito, as 3. Crúas e, extrañamente, acomodadas nesta xaula. Hai vidas tristes, como casas esqueléticas, abandonadas a medio facer. A roupa está estendida debaixo dunha uralita translúcida.
Os imperativos que se berran sen convencimento sedimentan no fundo porque non están vivos. Intoxicacións con radón, glisofato e antifascistas nas cunetas. Os poemas perigosos están xeralmente aí, nun dominio .onion, na compravenda de órgãos, nos ríos contaminados, nas granxas de coellos, e agora chora, se o desnivel prometeico cho permite. O autocontrolo e a serenidade non son a mesma cousa. Cumpre treino para todo. Aprender a respirar. Se respirarmos polas branquias, podemos entrar nun estado de hiperrealidade, como o vir de perto, leucemia ou prisión. E é aí, cando somos conscientes da liña invisível, das esferas celestes, das circunferencias imperfeitas, das profecías dos signos zodiacais. Cando entendemos que o leito deste río xa existía na antigüidade e que claro que se pode adorar o sol, agarrar a man dun descoñecido. Daquela, decidir, escoller responsabilizarse, agarrar unha troita e nadar río arriba, co respirar sufocado dunha serea carregando material para unha sabotaxe. Imaginamos así a loita de clases, a latexar río arriba contra o corazón dos imperios que tamén infartan ou van parando cando lles entupimos as veas as troitas. Os peixes somos volúveis, mais precisamos oxíxeno. É certo o pracer coas cousas redondas e cheas de nácar, burbullas de amor líquido como palabras sen remordimentos, mas son como os picos de azúcar ou os picos de heroína. Despois, estamos certamente confusas, como corredoras de cinta eléctrica, sereas galego-portuguesas, como baleas de río. E o Foz. Podería aquí falar das aguas cristalinas da praia da Arnela, mas aínda non estiven ali. Ademais, non teño búsola. E cando se mistura a auga da chuva coa auga do mar e o río desemboca nun océano, parece máis pequena a aportación do sil. Esa forza esparcida en tantos millóns de gotas. Mas non é o noso país apenas un cemiterio de paraguas. Por iso non lle chamo terriña, aínda que sexa a leira máis desprestixiada dun imperio. Será por mantela épica ou por mostrar os meus respeitos ás plantas medicinais, que xa estaban aquí antes dos transatlánticos. Aquí é unha nación, e hai fragas con abacateiros, e lontras, e lampreas, e aquel traficante de bicicletas que transportaba carbón. Aquí é unha nación, e hai chuvia violeta, e lobos, policia, e xente que coñece a palabra amnistía. O retrato de Ulrike Meinhof presidindo un salón, que o vin eu nas neves. O sangue de Cristo con uvas do rosal, esta humidade, este peso dos corpos, e moitas presas e represas antes da praia da Arnela. Mas morrer de pena é a morte máis triste de todas, como o propio nome indica. Así é que frente ao ridículo e ao asustador dos prezos polo chan dos servizos dos sicarios, nós, os tres corazóns dun polvo, as baleas contra a extinción, poderíamos nadar río arriba. Tal vez, desde alí, arrastrar pedras e construir na desembocadura a praia. Obrigada.
Ben, pois, dende o Barbanza, imos dar agora un chimpo que nos deixe en terras do duranguesado, no que hoxe remata por estar pegado á vila de Durango, mas que históricamente constituíu concello propio, Iurreta. Alí, en 1958, naceu o noso seguinte convidado, que na Universidade de Deusto se formou en Socioloxía e Filoloxía. Xa por aquela comezou a publicar textos en diversas revistas literarias e fixo parte da influente banda POT de literatura vasca de vanguarda ao carón de, entre outros, Bernardo Achaga, Jon Juaristi ou Rúper Ordorica. Non só a carón dela, senón xa co seu primeiro poemario publicado, vou dicir a traducción ao galego, a través dos agochos dos medos, o mozo comezaba a acadar grande repercusión como escritor. Algunhas das súas composicións eran tomadas como auténticos manifestos e a exercer fonda influencia sobre multitude de novos escritores e escritoras. No ano en que recibe 3 premios literarios, precisamente por este poemario e tamén por outros 2 contos, a idade de 22, convértese en preso político pola súa militancia independentista e entre 1980 e 1985 pasará por varios centros penitenciarios dende os que seguirá a escribir e publicar, consolidando a súa sona e recoñecemento literario. Tras unha case lendaria evasión dunha condena que non cría xusta, Sarri permaneceu en paradoiro descoñecido e á marxe durante 30 longos anos de exilio. Con todo, dende a clandestinidade continuaba producindo obra poética, ensaística e narrativa ou colaborando con artistas como Fermín Muguruza ou Rúper Ordorica. Sen facer aparicións públicas, divulgar imaxes, nin dar a coñecer pista algunha sobre o seu paradoiro, finalmente, tras 3 décadas, aceptou un novo traballo como profesor de universidade, a imaxe do que xa desenvolvera noutras institucións, esta vez ocupándose do lectorado de Éuscaro e Cultura Vasca na Universidade da Habana, onde se coñeceu que residía dende anos atrás. Por último, e xa no ano 2021, moi fora xa de calquera conta coa xustiza española, regresou á súa terra natal dende onde hoxe nos visita. Está sobre este escenario como poeta, aínda que durante a súa tremendamente prolífica vida como autor de máis de medio cento de libros, dunha moi notable influencia na literatura vasca, mereceu o Premio Euskadi de Ensaio ou 2 veces o da Crítica Española en Narrativa. Así pois, ademais, como digo, dos ensaios, libros de aforismos, de prosas, microrrelatos infantís ou diario ensaios, entre os poemarios, que é no que nos vamos a centrar hoxe, podemos salientar poemas que atopei xa escritos, que era do 85, Os vellos mariñeiros, do 87, poemas do Cárcere, do 92, Estes son todos os meus bens, que é do 99, está a Poesía morta, que é do 2016, ou Os nosos recordos, de 2018. Figura de culto da cultura vasca, dono dunha recoñecidísima poética que adoita tocar os temas do exilio, o sufrimento e torturas na cadea, a patria ou as lembranzas da infancia, a súa literatura frecuenta a hibridación, as múltiples lecturas, a experimentación e unhas ricas referencias intertextuais que poden tocar dende as narracións fantásticas até o ciclo artúrico. A crítica considera que Sarri Onendía mudou os camiños da poesía vasca situándoa nunha corrente de vanguarda e renovación continua. Inesgotable fonte de inspiración para músicos e artistas, as adaptacións musicais dos seus textos contanse ata 145. Membro correspondente da Real Academia da Lingua Vasca dende 1991, Joseba Sarri Onendía é tamén un reputado e produtivísimo tradutor que ten trasladado á lingua éuscara obras literarias de ata 50 idiomas distintos e autores que inclúen a T.S. Eliot ou Fernando Pessoa. Tamén, por certo, do galego.
Publicou en 1991 poemas Náufragos, unha escolma de Manuel Antonio, Amado Carballo, Cunqueiro, Iglesia Alvariño, Luis Pimentel, Luis Sebáñez, Celso Emilio Ferreiro e Manuel María. No caso da súa propia obra, foi o poeta e principal tradutor da lingua vasca para a nosa Isaac Xubín quen editou para Calandraca en galego a antoloxía poética Tempo de exilio. Viu a luz en 2014, así como o relato Unha volta ao mundo que é do pasado ano 2023. É por iso que hoxe as versións en galego as que terei a honra de poñer voz non serán outras que as do nado na Coruña e hoxe residente no Reino Unido, Isaac Xubín. Mais, como sempre, os orixinais soarán no acento do seu propio autor, a quen xa mesmo recibimos. Joseba Sarrionandía. Quería decirle unas palabras. Cuando yo tenía 14 años, me di cuenta de la situación lingüística que teníamos. Mis abuelos no hablaban español, vivían en el monte, ¿no? Y me di cuenta de que la lengua vasca era pues, el idioma del monte. Mis padres ya eran niños durante la guerra y fueron a una escuela donde estaba prohibida la lengua vasca. Y siempre nos decían que la lengua vasca era una lengua doméstica, ¿no? Que había que hablarla dentro de casa, pero no en el espacio público, ¿no? Y entonces, con 14 años, estando la lengua vasca prohibida en los sitios oficiales, en el espacio público y eso, pues yo me apunté a unos cursos de alfabetización en cuarto de bachiller ya. Y estando yo en cuarto de bachiller, los cursos eran así medio, bueno, llamamos gauescola, que significa escuelas nocturnas, y eran semiclandestinas. Entonces, ahí aprendí, empecé aprendí ortografía, empecé a escribir algo. Y entonces la pregunta que se nos hacía, ¿no?, a la gente que intentábamos escribir en lengua vasca era ¿por qué? Y entonces aprendíamos filosofía en la escuela eso, y yo siempre estaba buscando argumentos de por qué hablar la lengua vasca en filósofos, ¿no? En Kant, no sé, trataba de buscar argumentos así sutiles. Y a mí me alumbró mucho un poema gallego. Tenía unos vecinos gallegos y me prestaron un libro de Celso Emilio Ferreiro y recuerdo un poema que creo que se titula Deitado frente ao mar, y ese poema a mí me alumbró porque seguro que ustedes lo conocen, bueno, lingua proletaria do meu povo, falo porque sí, porque me peta, porque me gusta y me da la gana. Y entonces, a mí hay poemas que a veces, normalmente la poesía no es muy pedagógica, pero hay ideas que aparecen igual de casualidad en un poema, porque eso, para mí esa idea me alumbró mucho en el sentido de que lo normal es el hablar el idioma de los abuelos, de los padres y de uno mismo, ¿no? Y lo raro es que se prohíban los idiomas, ¿no? Con cualquier tipo de argumentos, ¿no? En el poema ese se explicitan los argumentos. Bueno, pues quería decir que la lengua vasca para mí desde los 14 años me ha acompañado. Celso Emilio Ferreiro, todos los poetas que nombró Yolanda y Xosé Luis Méndez Ferrín, Antón Reixa y bueno, un montón de ahora Yolanda y Charo. Y entonces estoy muy agradecido. Y entonces, bueno, voy a hablar un poco.
Harriak eta herriak. Munduan bada bazter bat, ez genuen guk sortu orduko hautatu gure herria eristen duguna. Eta mundu guztia da geurea, gure herria geurea bada. Baina guk, harri guztiak sartu genituen gure boltsillo zulatuetara. Ahaleginak egin arren, egin genuena ezen beti izan egin behar genukena. Hildakoak eta distantziak gehituz eta bidarkatuz joan ziren. Badakizue, gure herriaren 6.000 alakoa den mundua mugarriz pikatuta dago. Mugetan, Henri Rousseau aduaneroak nongoa garen eta noruz goazen galdetu eskero, gure harri guztiak erakusten dizkiogu, ezen eta harriak ditugu. Harri hau, uharri hau ikusten duzu, alakoa zen gure etxea. Inongo lur neurtzaileak ez den herrialdearen kartografoa gara. Egunak atzo bete zaizkigu, gure oinen bila gabiltza. Gogoratzen duzu galdu genuen antzinako sorterri hura? Harriak ditugu, baina ez dugu herririk. Harriak ditugu, patrika zulatuetan, baina ez dugu inon eraikiko betirako etxerik. Hala ere, harriak ederragoak aldira harresian. Entonces, isto na traducción de Isaac Xubín ao galego titúlase Pedras e Pobos. Hai un espazo no mundo, non o eliximos nós antes de nacer, que consideramos a nosa patria. E todo o mundo é noso se o noso país é noso. Pero nós enchemos de pedras molladas os nosos petos aburatados. A pesar de tentalo, non sempre fixemos o que cumpría facer. Os mortos foron aumentando, multiplicándose como as distancias. Sabedes, o mundo, que é 6.000 veces máis grande que o noso país, está recortado por fronteiras. Nas fronteiras, o aduneiro Henri Rousseau pregunta de onde somos e a onde imos. Nós ensinámoslles as nosas pedras húmidas porque son pedras o que levamos. Ves esta pedra? Ves este pelouro? Pois así era a nosa casa. Agrimensores somos dun territorio incerto, cartógrafos dunha rexión que non existe. O día énchesenos de ontes, perseguimos os nosos propios pasos. Podes lembrar aquela pretérita terra natal que extraviamos? Temos pedras, pero non temos país. Temos pedras nos petos aburatados e en ningures edificaremos unha casa para sempre. Porén, son máis fermosas as pedras cando dan forma a unha parede. Uarte ez ezagunetako albisteak. Eta zelan kontatu hitzez hitz, itxaso eskutu eta izenik gabekoetan, populatu gabeko irletan, playa hutzetan eta karamaztien azpian, mangladi zarratuetan edo arkaitzen artean gertatu oiden gerra ikaragarria karramarro malgu zangoi letxuen eta barekuiluen artean. Esan dezagun liskarra hil ala bizikoa dela. Karramarro bigunak bizitzeko behar duelago oskola. Eta bilabiatzean oskola utzik kauzitzen ez badu, oskol beteaz jabetzen aleginduko da. Oskolaren jabea den barakuiluaren kontra. Honentzat ere, oskola ezinbestekoa da, bere gorputzaren partea. Borroka, esan bezala, hil ala bizikoa da. Oskola irabazi ala galdu. Eta orduan, karramarroak biziraungo du barakuilua akabatuz, ala bizitegirik eta bermerik gabe geratuko da. Barakuiluak ostera eutziko dio bereari, ala galduko du behin eta betirako gordegia, larrua, gorputza. Zelan kontatu karramarro babesgaben larritasuna, zelan adierazi
barakullu kukutuen beldurra, zer esan erdibanatu ezineko eskolaz, zer esan itxasoak munduaren geruzan zabaldu zirenetik, irlak itxasoaren azalean kokatu zirenetik, bakerik gabe, treguari gabe, ia etenik gabe dirauten gerrei buruz. Novas dende as illas remotas. E de que xeito explicar con precisión o que acontece en mares afastados e sen nome, en illas despoboadas, en praias baleiras ou baixo uvas caletas, en manleirais impenetráveis ou en rochedos, no terrible combate que se establece entre escrequenados caranguexos, ermitáns de peludas patas e caracois mariños? Digamos que é unha batalla a vida ou morte, porque o caranguexo desprotexido precisa dunha cuncha baleira para vivir e se non a atopa, terá que loitar decididamente para desaloxar o caracol e apoderarse dela. Pero tamén para o caracol é imprescindible a súa cuncha, que é parte do seu corpo. A loita, polo tanto, é a vida ou morte, para gañar a cuncha ou para perdela. E entón sobrevirá o caranguexo ermitán aniquilando o caracol ou quedará debilitado e sen abrigo. O caracol, pola súa banda, resistirá ou perderá para sempre o acubillo, a pel, o corpo. Como contar a impaciencia dos escrequenados caranguexos? Como explicar o pavor dos agochados caracois? Que dicir desas guerras atroces que se prolongan sen tregua, case sen pausa, sen arranxo posible, dende que as illas apareceron sobre a pel do mar? Poesia hilda dago, baina enez ne izan. Nire atzen markak aurkituko dituzue behar bada gorpoaren gainean. Ni badespada inguratu naiz, hilotza oraindik hilgabe zegoelakoan. Eskua gainean harrapatu nauzue, baina berpisten entzeiatu naizelako. Ni heldu naizenerako ez zuen jadako norterik, azken atzetan zegoen apika. Poesia hilda dago, baina enez ni izan. Egia da batzuetan, ene oinetara etortzen zela jolasten. Nik ez dut poeta izan nahi. Nork esan dizue ikusi ninduela, ni paseatzen emilen hemen dizear. Ez dakit nork hilduen, urreratu naizenean, jende zinguratuta zegoen, hilda. Poeta omen direnetako poetaren batek itoko zuen akaso. Poesia hilda dago, baina enaiz ni izan. Zergatik hartzen nauzue preso, nien izan, eta ez eizkit kartzela gustatzen. Eta ekarritzazue egunkari batzuk gutxienez tapatzeko. Zelan ehortziko duzue gainera. Poesia ez da gerizondoa eta horretan kabitzen. Poesia hilda dago, baina enez ni izan. Lelo, lirelo, lirelo. A poesía está morta, pero eu non fun. É posible que atopedes as miñas impresións digitais sobre o cadáver. Eu acerqueime por si acaso, pensaba que o cadáver aínda non morrera. Cachastesme coas mans no seu corpo, pero tentaba reanimala. Cando eu cheguei xa estaba sen sentido, estaba seguramente no derradeiro alento. A poesía está morta, pero eu non fun. Antes, ás veces, viña xogar entre os meus pés. Eu nunca tiven a vontade de ser poeta. Quen di que me viu? Eu só estaba paseando por aquí. Non sei quen pudo ser. Ao achegarme estaba rodeada de xente e morta. Esganouna quizais un destes que se din poetas. A poesía está morta, pero eu non fun. Non me leven preso, eu non fun, e non me gustan as prisións. E como é que a van enterrar? A poesía non colle nese ateude de Cerdeira, cando menos traede algúns xornais vellos para encubrila. A poesía está morta, pero eu non fun. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la.
herri proiektua, arrotz jaio ginen geure herrian, aditzik gabeko mintzairaz hasi ginen. Honezkero ordua da Euskal Herria bilatzeko, hemen bertan edo Araindian, eta Zubipeko losorrotik esnatzeko. Euskal Herria defendatuko dugu, uholden kontra, lehortearen kontra eta adur eskasiaren kontra. Euskal Herria alfabetatuko dugu gramatika sortzaile eta aldatzaileekin, eta ariketa pornografikoekin. Euskal Herria gainpopolatuko dugu Maltusen kalkuluen kontra, euskaldunez, koreanoz, suahili beltzez eta eskandinaviar blondez. Gudenon herria laudatuko dugu finezia idiotekin eta gogorrezi argiekin, ederra, penagarria eta geurea delako. Eta finean, Euskal Herria, San Agustinenak eta faltsua egia frogak pasa ondoren, bene-benetako herria dadinean, asmaketa ahaztuko dugu. Estatu tekniko bat utzi eta ikurrinak sukaldeko trapiuk bihurtuko ditugu. Gure herriak izatearenarekin batera, ez izatearen abantaiak izan ditzan. Proxecto de comunidade. Nacemos estranxeiros no noso propio pobo. Crecemos cunha lingua sen verbos. Xa é hora de que busquemos o País Vasco aquí mesmo ou acolá, semella que dorme baixo da ponte. A ver se o despertamos dunha vez. Protexeremos o País Vasco contra as cheas e contra a seca. Defenderémolo contra a falta de aspiracións. Alfabetizarémolo mediante gramáticas xenerativas e transformacionais e exercicios pornográficos. Superpoboaremos o País Vasco en contra das conxecturas de Malthus, con vascos, coreanos, negros suahilis e louros escandinavos. Enxalzaremos o noso país con delicadezas parvas e obstinacións lúcidas, porque é fermoso, lamentable e noso. E, finalmente, unha vez que o País Vasco supere as probas de Santo Agostiño, as de verdadeiro ou falso, cando sexa un país de verdade, esqueceremos o invento. Deixaremos un estado técnico e converteremos as nosas bandeiras en farrapos de cociña para que o noso país teña, xunta as vantaxes de existir, as de non existir. Ez diren gauzak, litezken gauzarik ederrenak ez dira. Zerezan zentzuzkoenak esate baterako, esateke daude. Herrialde gehienak, herrialde ez ezaguna dira. Ez den zenbat gauza, ez den zenbat jende den munduan. Ez den herrian sortu ginen eta geu ere esan gabe konprenitzen da ez garena garela. Dena gabezia, dena beharra, dena bitartea, dena utxaldia, dena aldartea, dena lekutasuna. Dena pentsatzeko, sentitzeko, esateko gaude. Eta egiteko gehienak egiteke ditugu. Ez diren gauza asko izen bila dabiltza. Ez izatearen humiliaziotik ateratzeko oraindik ez dena egiteko. Ez diren gauzak ere agian badira. Bizitza ez diren gauzez ere osatzen delako. As cousas que non son. As cousas máis fermosas que poderían ser non son. As palabras con máis sentido, por exemplo, non se dixeron aínda. A mairande parte dos países son países descoñecidos. Cantas cousas hai que non son, canta xente que non existe no mundo. Mesmo nós, nados nun país que non existe. Ni que dicir ten que somos o que non somos.
todo carencia, todo necesidade, todo tempo, todo ausencia, todo eventualidade, todo contexto. Todo está por pensar, por sentir, por dicir. E case todo aquilo que debemos facer está sen facer aínda. Tal vez as cousas que non son sexan de algunha maneira. Porque a vida está formada tamén de cousas que non son. Moitas cousas que non son tratan de achar o seu nome para liscar da humillación de non ser e chegar a formar parte do que non é aínda. A última peza de Joseba Sarraonendía, en vez de escoitala na súa voz, imola escoitar e ver. É, ni máis menos que un videopoema, unha peza audiovisual moi breve, un poema que foi escrito hai moitos anos, pero que por parte deste políglota foi escrita directamente en idioma portugués. Así que, como aquí imos poder, penso que desfrutala de maneira orixinal, no seu idioma orixinal, imos poder gozar, como digo, deste videopoema que trata sobre o exilio, un dos grandes temas do autor, nesta peza audiovisual dirixida por Mireia Gabilondo. Deixámosvos con ela e pechamos este recital. Exílio é um país que esmorece além do horizonte. Exílio é passear em ruas povoadas de folhas mortas. Exílio é descansar ao lado de um relógio de parede. Exílio é todas as caixas vazias. Exílio é uma mina escura de onde nada se extrai. Exílio é viver na escada. Exílio é deitar-se na cama sem se despir. Exílio é papel em que a gente escreve. Exílio é onde e quando. Exílio é navegar em barcos de bruma. Exílio é uma noite incendiada. Exílio é um bairro sem luz. Exílio é dormir numa cama de lama. Exílio é se afogar nos olhos pretos de uma mulher cega. Exílio é que o vento não deixa pedra sobre pedra. Exílio é deixar a barba crescer para parecer sábio. Exílio é um hotel que pega fogo à meia-noite. Exílio é refugiar-se no futuro e nos demais tempos verbais. Exílio é a realidade que determina a consciência. Exílio é uma palavra que soa absurda, como se tivesse sido repetida demais. Exílio é morrer
de um acidente de bicicleta. Exílio é um amanhecer onde jogo literalmente minha vida. Exílio é a quadratura da hipotenusa. Exílio é um concerto sem instrumentos que aproveitas para escutar a neve cair. Exílio é plantar sombras. Exílio é esconder-se num armário com medo de que alguém o abra e com medo de que ninguém o abra. Exílio é deixar a barba crescer para parecer sábio. Exílio é um hotel que pega fogo à meia-noite. Exílio é refugiar-se no futuro nos demais tempos verbais. Exílio é uma palavra que soa absurda, como se tivesse sido repetida demais. Exílio é uma palavra que soa absurda, como se tivesse sido repetida demais. Exílio é um amanhecer onde jogo literalmente a minha vida. Exílio é morrer de um acidente de bicicleta. Exílio é um concerto sem instrumentos que você aproveita para escutar a neve cair. Exílio é um amanhecer onde jogo literalmente a minha vida. Exílio é esconder-se num armário com medo de que alguém o abra. Exílio é a quadratura da hipotenusa. Exílio é deixar a barba crescer para parecer sábio. Exílio é se esconder num armário com medo de que alguém o abra ou com medo de que ninguém o abra. Eskerrik asko, Sarri, moitísimas grazas, Charo, polos esforzos que sabemos que tivestes que facer para estardes hoxe aquí. Grazas tamén ao Concello da Coruña, ao seu Servizo de Normalización Lingüística e ao Centro Ágora. Grazas ao técnico Óscar Domínguez e aos responsables do streaming, Omar e Alberto. E na nosa habitual alianza coas librarías de barrio, hoxe dende o da Torre a Tocha, de onde chega Sisargas, a ofrecernos obras dos nosos convidados. Grazas, Roberto, por esa colaboración xenerosa, e vos non vos curtedes a hora de vos achegar para un comentario, uns parabéns ou a solicitude de algunha asignatura neses exemplares. Sodes un público cheo de respecto cara a diversidade, de todas as tendencias, boa disposición cara a todo tipo de excelencia poética e xeneroso agarimo. Sabémolo, así que vaya sempre tamén para vos o noso máis fondo agradecemento. Despedímonos xa ata dentro dun mes, 4 semanas, o luns 26 de febreiro, poderedes tomarlle o pulso a máis vibrante e moderna poesía moza, tanto en galego como en castelán. Estarán con nosa valenciana Berta García Faet e o lugués de Escairón, Adrián Maceda. Iso será o último luns de febreiro, pero ata entón imos pedirlles de novo que suban ao escenario para despedirmonos deles, Joseba Serronendía e Charo López, dos que nos despedimos cun último e agarimoso aplauso.
Thank